asfaltados? As raíñas do asfalto, hoxe, no termómetro. 12:39 minutos, pois por desgraza, as fochancas son efectivamente as raíñas do asfalto estes días en Galicia. En algúns lugares preocupa máis ca outros. Fixemos unha investigación concretamente en Ourense, donde preguntados pola consultora GAT3 hai uns días, os cidadáns dixeron que agora mesmo lles preocupaba máis o estado das beirarrúas e das estradas da cidade que asuntos como a inseguridade ou incluso o paro. O estado das rúas e das beirarrúas é unha das máximas preocupacións dos oureusanos. Por exemplo, esta rúa Pena Trevinca afundiu fai apenas uns meses e estes mesmos días na rúa Eulogio Gómez unha muller caeu e resultou ferida. Está todo estropeado, como vedes. E a calle en sí, toda remendada, a parte de atrás, Serra de Queixa, está toda empedrada, puxeron pedra nova, non durou nin un ano posta, levantouse outra vez. O sea que non sei que traballadores como fan os traballos, ou non sei de que depende. Ali está todo levantado, todo na Peña Trevinca. De momento están arreglando. A ver... Paseamos por diversas rúas de Ourense ata chegar á rúa Eulogio Gómez Franqueira e como puidemos comprobar, o estado das súas beirarrúas non é o mellor. Vais para allí e están todas sueltas, las blancas estas, que son as últimas que pusieron. Por aí non sei se caeu a xente, pero era imposible pasar, porque os árboles son moi grandes. Entonces, suben as raíces e levantan van a levantar igual, Hai uns metros ali atrás, colocaron-nas e aos 4 ou 5 días, sin árboles e sin nada, mira como quedaron colocadas que se volveron a levantar. Moita xente tropezou, moita. E caídas tamén. Pero yo ya me rompí una mano y un codo por las movidas estas de las baldosas. Por la calle esa de ahí arriba fue lo de la mano. Me quedó así en esos momentos, te encuentras sola con aquella movida y con el codo pasó lo mismo. ¿Qué vas a denunciar al ayuntamiento? Pois acaban de ver o resultado da nosa investigación, caídas, baldosas mal colocadas. Pois o que decimos sempre, Carla, pagamos religiosamente todos os nosos impostos, pois o primeiro é ter as nosas vilas e cidades seguras para pasear, é dicir, non? É que pregunte unha consultora, é que as beirarrúas, as infraestructuras, sean as principais preocupacións nunha cidade, tela, Por suposto, porque estamos moi acostumados a que a principal preocupación sexa sempre a economía, ou a inflación, os prezos, o paro, etc. Por lo tanto, que esta sea a resposta da poboación de Ourense, pois é claramente reveladora. A ver, tampouco é tan difícil, eu evidentemente con toda humildade o digo, pero con algún coñecemento, a función do alcalde e do corpo municipal de goberno tampouco é a Comisión Europea. Quero decir, as obrigas, as tarefas están ben repartidas en consellerías e hai traballos que se deben facer sí ou sí, todos os anos. É dicir, hai que limpar as beirarrúas, hai que desbrozar, é dicir, hai que manter a cidade. As tarefas están xa definidas por natureza. E ademais é algo para iso se recadan os impostos. No que non se deberían escatimar recursos porque é que está en xogo a nosa seguridade. Aí veíamos esa señora que contaba como se mancara ao caerse, vas no coche, metes unha roda nunha desas fochancas, podes ter un accidente. Claro, é un básico, digamos, nunha cidade, nunha capital, non? Esa é a primeira das cuestións. Un alcalde mídese moito ou bastante polo estado que presentan as rúas do seu municipio, non? Ou da súa capital. Pero, bueno, no caso de Ourense, como decía Arsenio Iglesias, o raposo de Arteixo, o público é sabio, non? Cando un vota o que vota e ademais recunca e volve a votar outra vez, pois por unha opción que se ve que non funciona polo que se ve nas rúas de Ourense, pois... E logo hai outra cousa que é máis estrutural, non? En España é moi típico que se inaugure algo, somos moi inaugurantes e pouco mantenedores, non? Porque realmente o mantemento despois brila pola súa ausencia en moitos casos. As estradas hai que facelas, pero hai que mantelas. Temos 34.000 kilómetros de estradas en mal estado en España e 7.000 nun estado pésimo, é dicir, que a actuación teria que ser xa urxente.
Agora falaremos precisamente desa Nacional 120 que tantos problemas dá. Hugo. Bueno, eu creo que isto demostra dous problemas. Un, a falta de coordinación entre as administracións, o problema de sempre, o que sempre estamos a falar, por desgracia, que non hai coordinación suficiente, porque al final unha carretera, unha estrada pode ser dunha administración ou de outra. Claro, teñen que coordinarse entre elas, porque se ha dado o caso, incluso que nunha mesma estrada longa, pois unha parte este arranxada e outra non porque pertence a outra administración. É dicir, hasta esta situación tan surrealista chegamos, non? Primeiro, a coordinación, e segundo, efectivamente, que, en fin, que os nosos políticos teñen que ver máis tamén polo que realmente fai falla e non tanto polo que lle de votos. Menos mal que están aparecendo estas enquisas que o que din é que lle pode restar votos aos políticos o non arranxar as estradas, por exemplo. Esto, claro, pero ata agora igual pensaban, igual isto non resta votos. Entón, menos mal que están aparecendo estas enquisas para que se den conta os políticos que non arranxar estradas e demais cuestións públicas pode quitarlle votos. Home, pois sen dúbida ningunha, porque estes días non hai máis que darse unha volta, dicía aquí Pablo, os miles e miles de kilómetros que temos sen arranxar en este estado lamentable. Vexan. Se colleron o coche estes días, seguro que xa comprobaron o estado das estradas galegas. O tráfico denso, a escasa renovación das vías e a sucesión de borrascas que levamos sufrindo durante este inverno agravaron o seu mal estado. Cada día milleiros de condutores enfróntanse a unha morea de fochancas, remendos e tramos que poñen a proba a suspensión do noso vehículo, pero tamén a nosa propia seguridade. O pasado venres, os veciños de Cuntis denunciaban no termómetro os perigos que levan anos sufrindo na Nacional 640, unha estrada que une media provincia. É que temos que esperar que faxa unha desgracia maior para arreglar, non. Ten que ser a reforma integral xa. Non podemos estar así máis tempo. É que o temporal non fixo máis que empeorar un deterioro xa existente en moitos puntos. O que antes eran simples buracos convertéronse en algún caso en enormes fochancas que deben sortear todos aqueles que, por exemplo, circulan pola A52. Fai un mes escasamente baixaba eu por esta estrada e encontreime cunha fochanca algo profunda e tuve un rebento nunha roda do vehículo. Foi un impacto brusco, era de noite, a visibilidade era reducida e claro, neses momentos impactache o sufrir ese día. Unha situación moi semellante á que levan denunciando os usuarios que circulan pola Nacional 540 ao seu paso por Calde, onde as fochancas alcanzaron o tamaño de varias persoas. Hai nas incluso hasta 2 metros. De 2 metros, como por exemplo esa que temos aí, compañeiros. Esa mide 2 metros 14. Unha estrada totalmente intransitable. Veciños e empresarios xa temen o peor. O que nos tememos son perdas de vidas, porque as perdas económicas son terroríficas. Con todo, o mapa de fochancas non remata aquí. A Nacional 120, o seu paso polo barco foi unha das últimas vías en sumarse a esta longa lista, un traxecto que veciños e condutores describen como unha montaña rusa. Agora só nos queda agardar que o tempo siga dando unha tregua para arranxar as nosas estradas. Mentres tanto, coidado ao volante e poñan os 5 sentidos para non caer na seguinte fochanca. Montaña rusa ou ruleta rusa, claro, o que nos din moitos e moitas dos afectados é que, claro, van poñendo como tiritas, Bernardo, van aí facendo apaños, pero isto estrágase o momento. Como se debería facer ben? Pois os expertos coinciden en que non abonda con tirar un pouco de asfalto por riba e listo. Sería como a unha ferida poñerlle unha tirita sen limpala. Co paso do tempo, o burato volve a sair, a ferida non cura. Para facelo ben, primeiro hai que retirar todo o asfalto estragado. Non só o que se ve por arriba, senón tamén o que está danado por abaixo. Se a base está feble ou enchoupada, o asfalto novo volverá a romper en pouco tempo. Segundo paso, garantir unha boa drenaxe, é dicir, se non se facilita que a auga marche polas cunetas ou polos desaugadoiros, volverá a meterse baixo o asfalto e romperá outra vez co paso dos coches ou dos camións. Por iso, limpar cunetas, revisar sumidoiros e tamén asegurar a evacuación da auga é clave. Despois hai que reconstruir a estrada por capas, vale? Unha base firme e ben compactada, aí a temos, e por riba, pois unha capa de asfalto quente, tamén ben prensada, para que quede lisa e resistente, sen ocos nin bolsas de aire. E se hai moitos danos, o mellor non é ir burato a burato, senón levantar e reasfaltar todo o tramo. En resumo, limpar, secar, reforzar e compactar, porque unha boa estrada non é a que se parchea cada mes, senón a que aguanta
o seguinte temporal. E pensando niso, en Quiroga xa botan as mans á cabeza, polo estado da Nacional 120 que levan tempo denunciando, Alba. Sí, Bernardo, é que circular por esta 120 é unha auténtica montaña rusa e que ir esquivando fochanca tras fochanca e ademais está chea de parches, algo pois que provoca que a circulación sexa un pouco complicada e que condutores como a Luís xa tiveran máis dun susto, non? Bo día. Sí, bo día. A ver, máis dun susto, es que todos os días son sustos. Hai baches por todos os sitios, é todo un risco conducir por aquí. E a nós que nos é obligado de ir a Coruña e a Ourense, son carreteras que sufren moito e hai que esquivar un lado al outro. E ya digo, como dicía, hai señales que están en paralelo con realmente con el bache e que non dá tempo a esquivar. O perigo de esquivar é que en condicións de baixa visibilidade tamén podes ter un susto. Te podes encontrar cun coche, que te derrapa del coche, ou que te vayas por un tramplén abaixo. Vos xa tiveches un susto a semana pasada, creo que vos reventou unha roda, non? Sí, nos reventou unha roda del turismo, pero, a ver, aquí non hubo risco de barranco, pero hubo risco de que tuvimos que perder todo o día, porque ten que venir a grúa, non temos roda de reposto, tuvimos que dejar o coche na beira da carreteira, e é todo un risco circular por aquí. Ademais, bueno, xa vemos que a única solución é poñer parches por riba, non? Sí, bueno, aínda se tuveran parches por arriba, vos, aínda menos mal, pero non son vos porque reventan a los 2 días e é moi complicado, Pois, grazas, Luís, compañeiros, xa os coitades, é complicado circular por esta 120, unha auténtica montaña rusa e, sobre todo, é un perigo. É un auténtico perigo, como lle estamos contando todos estes días.